Bueno, pois aquí temos xa as imaxes. Estos son os prolegómenos dese partido por Riño 1, Ourense B 1. Con este traspé, este empate no feudo, aunque xogou casi que todo encontro con 10 xogadores, de fondo xa teñen o estadio, ese gran campo como un Lorambal. As imaxes son do noso compañero Belarmino, que traballa en minuto 91 e nos ofrece este partido. Empata un tanto, vamos cos marcadores que xa vostedes teñen nesta primeira información con ese resultado do Ribadumia, que volta a gañar e sigue de líder en solitario con 20 puntos. Con 18 queda o Porriño Industrial. Xa teñen os marcadores. Acabamos de lembrarlos coas imaxes do Pontellas 1, Lalín 1. Así que vamos a quedar xa con este partido, o empate no Lombal do equipo de Mariño, que ao final do encontro fala igual que o fai o adestrador do Ourense B, o filial do Cádor das Burgas, que se achegaba aquí un dos equipos que este ano anda ben, anda aí arriba nos postos da Preferente Sur, unha Preferente, como decimos, que sigue de líder co Ribadumia, Farolillo Vermello o Lalín, tras empatar en Pontellas a un tanto nese partido da xornada donde estivo a nosa unidade móvil. Así que xa temos os marcadores da Preferente, disfruten xa das imaxes deste Porriño 1, Ourense B 1. As imaxes do noso compañero Belarmino. Falouches Nel Fernández, boa semana a todos. A ver, temos conosco a o adestrador do Ourense B, o filial do cadro da segunda B. Ven de empatar hoxe aquí, ¿no? Contra un equipo con 10 xogadores. A ver, como déanos o seu punto de vista de los 90 minutos. Pues el partido tuvo dos fases. La primera, yo creo que los primeros 15-20 minutos estuvimos bien asentados en el terreno de juego, ¿no? Nos adelantamos en el marcador, ellos quedaron en inferioridad. Y bueno, así transcurrió el primer tiempo, teníamos el control del balón, tuvimos algunas opciones, pero bueno, es un equipo complicado. Sabíamos que el segundo tiempo, pues un par de reones que los iban a tener, ¿no? Efectivamente, pues empataron al principio del segundo tiempo y el campo se puso muy pesado ya, aún así tuvimos un par de ocasiones claras, yo creo, pero bueno, también a la contra nos pudieron hacer daño. Entonces, tal y como estaba el partido, yo creo que los dos equipos pues dan por bueno el empate y tal y como estaban las condiciones del campo. Tuvieron un desenlace, yo creo, con el descenso y con todo lo que eso conllevó, hubo que hacer el equipo nuevo y bueno, pues a nosotros nos está costando, pero bueno, estamos acertando sobre todo en este principio de temporada y mejor que mejor, cuanto antes se sume mejor. ¿Pues vais contento con empate? Hombre, sumar fuera no es fácil y en la igualdad que hay en la categoría más, entonces un empate y sobre todo si es el segundo clasificado, pues imagínate, ¿no? Nos permite seguir ahí y la liga pasa por nuestra casa. Veña, enhorabuena por el empate. Nada, gracias a vosotros. Sí, bueno, a verdade é que se nos puso un partido moi complicado con un gol en contra e un penalti na mesma xogada e acabar un punto no día de hoxe, pois bueno, é un bo abagase e máis sobre todo coa sensación de que pudiches ganar o partido, non? Porque na segunda parte penso que somos completamente superiores e que o rival, digamos, que veuse abaixo o noso xogo, pois a disposición táctica dos xogadores penso que foi bastante correcta. Só faltou o premio do gol, que penso que se gañamos este partido hubiéramos sido xustos vencedores, ¿no? Sin embargo, está vindo a menos, ¿no? Quero decir que xa non é aquel Porriño, ¿no? Que saiu de líder de primeiras jornadas, por donde iba, ¿no? Deixaba boa calidade de fútbol, pero ahora últimamente está afloxando. ¿Qué pasa? Bueno, eu penso que hubo calidade de fútbol, o sea, a verdade é que penso que sí, os resultados non son os mesmos, pero non recordo ningún partido que gañáramos 5-0, nin 7-0, que os partidos sempre que ganamos foron asustados, a Preferente é así, non? Eu é unha categoría que descoñezo, porque facía tempo que non estaba nela, pero penso que o meu equipo pouquinho a pouco vai acadando a liña, a categoría, nos partidos como hoxe, se non podes gañar, polo menos non perdas, non? Entonces, acadar un punto no día de hoxe que é unha inferioridade, a verdade é que para mí é un bo premio, e seguimos sumando, non? Que é o importante de cara a conseguir o objetivo ese da permanencia, non? E vou robar máis tempo, somente unha pregunta que esta semana está dando que falar, non? O tema Brian.
non sei que pasa con Brian. Que Brian... se debutou no Pontellas. A ver, a súa versión. Eu desei, o rapaz pensaba que non podía xogar neste equipo, marchou, desexeille toda a sorte do mundo. Pero, sin embargo, era un dos grandes dianteiros do Porriño, non? Non sei, non o sei, eu dentro do... Pero cal é a versión de Mariño? Por que non Brian non sigue no Porriño Industrial? Brian non sigue no Porriño Industrial porque non quere estar no Porriño Industrial. Pensaba que non se sentía capaz de xogar titular neste equipo e eu se un xogador non quere xogar, pois bueno, non se ve capaz ou está disgusto, pois que se vaya, que é o mellor para el. E eu estaba contento con el, sin ningún problema con el, e se soy de sorte ali onde vaya, e eu estou moi contento cos que veñen, e se mañana marcha outro e ven outro, pois tamén benvido sea. Pero pediulle fichase a directiva de algún dianteiro ou vai votar manda de algún dos do filial ou dos juveniles? Teño 23 xogadores, teño xogadores de abondo como para... xa me rompo bastantes cabezas coas convocatorias como para andar pensando en outras cousas. Veña, aí están as verbas, aclaración de Mariño, como sempre, grazas. Grazas.